amiguinhas e amiguinhos das terras do Morrazo, das terras de Moaña. Ben sabéis quen son? O señor máxico do Nadal galego, o señor apalpador que baixaba das montañas do Courel para traer castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, porque neste país nunca esquezades, na Galiza houve moita fame. Hoxe quero pedirvos un favor. Eu, como apalpador, mas tamén todas as personaxes que me acompañan, que me acompañaban, o apalpabarrigas dos Ancares, o pandigueiro das montañas de Ourense, queremos pedirvos que agasalledes verbas da nosa lingua, mas verbas vivas, verbas como vidueiro, teixo, aciñeira, freixo, ponte, fonte, illa, fervenza, néboa, brétema, xoiva. E que defendades as verbas, plantando árbores, abrazándoos, non tirando máis lixo no mar, coidando, coñecendo a terra, desplazándovos dun xeito ecolóxico, que moitas veces teño vido no barco para contar contiños aí nas montañas de Meira, nas montañas, nas asociacións de defensa do bosque, na mesma poza da Moura. Entón, quero vos tamén agasallar algo moi importante. Un consello. Os consellos tamén son importantes, Se queredes a saúde defender, tedes que comer san, froita, ameixa, cereixa, noz, castaña, mazá, pésigo, caldiño, sopa, cenoura, lechuguiña, leite das gandeiras do país, zumes ecolóxicos, e como alimento que é mellor que un conto. Pois vou vos contar un conto da miña montaña que pode ser a vosa. En principio éramos nós, as árbores, e despois chegaron os humanos. Nós éramos freixos, vidueiras, aciñeiras, buxos, diversas, diferentes, que a biodiversidade é a clave, o importante, do vosso futuro. No principio os humanos e máis nós convivimos, nós éramos sombras, árbores, e eles eran poesía, como Rosalía, como Rosalía. Mas os humanos esqueceron, e taláronos, e queimáronos, e até ensuciaron o mar de Moaña cas mareas negras. E sabedes que pasou? Que o mar chorou, as árbores choraron, as pozas choraron, e unha neniña de Moaña de Tirán ficou dormidinha debaixo dunha árbore. A árbore entrou no seu corazón e cando despertou, plantouse. Aquela nena era unha nena árbore, e cando subimos por aí por onde coidan tamén as comunidades de montes, viron todos aquela nena plantada, non vos imaginaos que fixo todo o mundo. Plantouse, e entón todo o mundo plantouse en Moaña, e dixeron basta xa. Plantouse en contra do lume, en contra dos incendios, en contra do lixo no mar, das mareas negras, en contra do cambio climático. A ese tempo chamámoslle esperanza, e é o que desexo para vos, é que esta choiva regue a vosa esperanza. Vale, e voume... Como? Que queredes algo máis? Claro. Eu vou vos tocar o meu corazón. Mira, vou vos tocar o corazón con o meu burriño de madeira de vidueiro. Porque no corazón, que eu son un grande afeccionado, un grande xeareiro do festival intercéltico aquí de Moaña. Escoitade, vou vos tocar o meu peitoque, como se foran Xavier Díaz, o chiftings, o meu peitoque de madeira de teixo, Texas Bacata. Aí vai, escoitade que aí despídome e desecho vos bon Nadal. Neniñas e neniños de Moaña, que teñades bon Nadal e feliz ano novo. Voume como o burriño, o río Lor, aquí ao porto, a ver se pillamos algo de peixe, para levar para as montañas, que ali non coñecemos demasiado peixe. Adeus, amigos!